con todos vos, Lucía. Cantas de vos tivestes que cantar na escola? Levantad as mans. Ben. A cantas de vos realmente vos ensinaron que tiñades que facer para coidar a vosa voz e para cantar correctamente, polo menos en facervos dano. Levantad as mans. Na escola? Uau, unha persoa. Despois falamos. Pois ben, diso veño un pouquiño a falar. Fixadevos, a práctica da voz cantada está relacionada con ter beneficios na saúde, vale? Non só a nivel, pois, por exemplo, cognitivo, porque cando cantamos, o roce que fan os pregues vocais para emitir a voz en diferentes frecuencias é como que dá unha masaxe ao noso cerebro que facilita despois a plasticidade cerebral, pero que ademais a práctica de canto en grupo, por exemplo, nun coro, pois facilita as relacións interpersoais. Non obstante, o profesorado ten dificultades para ensinar a usar a voz cantada nas aulas porque boa parte do profesorado non sabe usar a súa propia voz. Moito menos a voz cantada que é, digamos, máis complexa. Por outro lado, temos unha falta de estudos. Moi pouca xente estuda estas cousas. Somos 4 frikis, non? No mundo que estudamos estas cousas, non? E, ademais, hai unha falta de oferta formativa. Onde se estuda a voz cantada? Nun conservatorio no que hai 4 prazas? Nas escolas de música que hai que pagar? E non todo o mundo pode acceder a ese tipo de formación? Ben, por iso eu me decantei por ir a estudar que fan as boas docentes, consideradas así, boas docentes en voz cantada, que fan para poder transferir eses coñecementos, adaptalos, neste caso, a Galicia, para poder facelo dende a escola. Recordade que a escola é unha institución pola que todas as crianzas dos 6 aos 16 anos teñen que pasar. Entón, iso é o que fixen eu. Estudar vos exemplos, traelos a Galicia, implementalos aquí e a ver si inspiro algún político ou política para que poña en marcha pois, algún programa nacional como os que eu estudei no estranxeiro dos que vos vou falar. Pregunteime, entón, na miña tese de doutoramento, que hai que facer para educar a voz cantada das crianzas dende a escola? Que é o correcto? Que debe facer o profesorado para facelo? Perdón, para educar a voz cantada desde a escola. Dirixinme a Argentina no ano 2015 para estudar as boas prácticas no Programa Nacional de Orquestas e Coros para el Bicentenario. A través da experta Analía Vaz, expresidenta do Foro Latinoamericano da Educación Musical, sinalou a Analía Miranda como unha docente exemplo de boas prácticas a cal poder observar e roubarlle ou pedir prestados os seus coñecementos. No ano 2016 dirixinme a Inglaterra a estudar o Sync Up Program. O experto seleccionado foi o meu titor alí, Graham Welch, experto en técnica vocal e voz cantada, que me indicou a docentes do programa Sync Up para ir observar as escolas e ver como traballaban. Que fixen nas escolas? Entrei nas aulas, evidentemente con todos os permisos, e observei como traballaba ese profesorado, gravei en vídeo e en audio cando se me permitiu, e transcribín tamén varias entrevistas que realicei, as aulas observadas, para despois analizar todos eses datos e poder extraer as características desas boas prácticas. Vou falar agora un poquinho dos resultados, é dicir, como contesto esa pregunta de investigación que vos formulei antes, non? Cal é a resposta, digamos, a esa pregunta? Pois, en primeiro lugar, o que ten que saber o profesorado para educar as voces das crianzas xa non é tanto ter coñecementos en técnica vocal, orientada á voz cantada, dende logo, senón partir tamén da base de que significa educar unha voz e que significa educar unha voz cantada. Porque educar unha voz non é só unha cuestión técnica, tamén hai unha cuestión emocional, porque a voz é o espello da alma e das emocións. En todo caso, esa metodoloxía usada por esas docentes que son exemplo de boas prácticas, dividina en 2 fases e 5 ámbitos de traballo. En todas as clases hai unha primeira fase, unha fase 1 de preparación que ocupa, poño aí unhas porcentaxes, entre o 13 e o 34% das sesións de cada clase, non? É unha fase preparatoria na que se fan exercicios do primeiro ámbito de traballo que lle chamei corpo e mente, porque a voz depende do noso estado corporal e do noso estado mental. Imos poñer un exemplo. Estirade as mans
E pensade que tedes unha laranxa en cada unha delas. E imos facer un zume tremendo, vale? Entón, apertamos un montón e aí soltamos. Pois ese, por exemplo, sería un exercicio, exemplo, do ámbito de traballo corpo e mente, a relaxación. Entraría tamén a respiración, vale? Outro ámbito de traballo é a fonación, o traballo da propia voz, no que se farían quecementos vocais, algúns vocalizos moi típicos que seguro que xa tedes escoitado, como podédelo repetir? Moi ben. Ou exploracións vocais tipo a ver? Sí, porque aí estamos probando as posibilidades da nosa voz. Non é, digamos, unha afinación exacta, non? Moi ben. A fase 2 inclúe un terceiro ámbito de traballo que ven sendo o repertorio. Normalmente, para educar a voz cantada das crianzas, se traballa abundantemente con cancións, porque son as verdadeiras protagonistas da voz cantada. E os dous últimos ámbitos destes 5 chameilles outras actividades e outros tempos porque non traballan directamente a voz cantada, pero nesas sesións sí que hai exercicios, por exemplo, tempos para o descanso, porque todas as clases teñen que ter un descanso, polo menos, non? E outras actividades como, por exemplo, a reflexión sobre a práctica coral. Por exemplo, a típica persoa, nena ou neno, que chega tarde a un ensaio, por exemplo, non? Pois toda esa educación coral, é dicir, do que implica cantar nun coro, a importancia da puntualidade, por respeto ás demais, a importancia de estar concentrada para que saia unha actuación estupenda, entrar no sitio que che toca en función da voz que esteas facendo, etcétera, etcétera, non? Evidentemente, estas porcentaxes que vedes aquí, que corresponden ao tempo medio, máis ou menos estudado das diferentes sesións que foron examinadas, sempre van depender do plan e das necesidades. Por exemplo, non é o mesmo unha clase o uso que un último ensaio antes dunha actuación na que seguro o 80 ou 90% do tempo vai estar dedicado á fase 2, que sería o repaso do repertorio. Para rematar, vou rematar cunha frase, un debuxo, que esta é unha fotografía que saquei nunha aula inglesa, nunha das paredes da aula na que se facían prácticas de voz cantada, aparecía esta frase que di "If you can talk, you can sing". Eso significa que todas as persoas que poden falar, non? Se podes falar, podes cantar. Todas as persoas que temos voz e que podemos falar, podemos cantar. A miña reivindicación é que necesitamos oportunidades, necesitamos espazos equitativos, democráticos, aos que se poida acceder e que poida acceder todas as persoas independentemente do nivel sociocultural ou socioeconómico do que se partan. Por qué? Porque cantar reporta beneficios para a saúde e, polo tanto, isto non podemos privar deste beneficio, deste privilexio, ás nenas e os nenos independentemente da súa orixe. Nada máis, moitas grazas. Eu quero dar as grazas á miña directora de tese, Carol Guilanders, e ao meu director de tese, Miguel Zabalza, por dirixir este traballo. Eu son Lucía Casal e depositei esta tese de doutoramento cando era profesora aquí na Facultade de Formación do Profesorado no Campus Terra. Moitas grazas.